Ronda San Sergio. Na Comisión Informativa do Urbanismo do 8 de setembro de 2020, por maioría absoluta, se dictaminou a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar definitivamente o estudio de detalle para asustos rasantes no ámbito do Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións na zona 69B ao Rebel Villalonga San Seixo. Segundo, publicar no DOGA o acordo para función efectiva e no boletín oficial da provincia de Pontevedra a normativa do estudo de detalle. Terceiro, remitir o documento do estudio de detalle para asustos rasantes no ámbito do Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións na zona 69B ao Rebel definitivamente aprobado o registro de planeamento urbanístico de Galicia. E cuarto, notificar individualmente o presente acordo ás persoas titulares catastrais dos terreos afectados. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza, explica usted sobre... Sí. Bo día a todos e a todas. Bueno, como ben saben todos aquí, o ámbito do Rebel, o ámbito de equipamentos, que non se ve que, bueno, queda contemplado no plan xeral, no seu día aprobouse para o seu desenrolo un plan especial de infraestructuras, que era o primeiro paso para facer a distribución das parcelas de equipamento docente, equipamento educativo, equipamento deportivo, bueno, todos aqueles equipamentos que vostedes xa coñecen que están ali. O paso posterior era a aprobación do proxecto de urbanización a efectos de poder urbanizar o ámbito e poder executar dentro do ámbito os equipamentos que foran precisos para o uso dos veciños e veciñas. Tanto, bueno, cando estamos na fase de aprobación do proxecto de urbanización, o alzarse os replanteos, os diversos replanteos do proxecto de urbanización, comprobouse que había unha disfunción co tema das rasantes dos viais entre os viais existentes e os viais proxectados no propio plan especial. Os proxectos de urbanización teñen que acomodarse aos plans especiais para non ter que, bueno, neste caso, senón teria que modificarse o plan especial e un outro instrumento para poder axustar esas rasantes que contempla a lei e o estudio de detalle, que é un planeamento de desenrolo de carácter menor que o que pretende é únicamente axustar esas rasantes aos viales existentes que ali para que non existan esas diferencias de cotas, porque senón parte dos equipamentos que están ali quedarían prácticamente entrados se seguimos as rasantes contempladas no plan. Moi ben, moitas gracias, señora Deza. Señora Rodríguez. Bos días a todos. Simplemente decir que, bueno, isto é unha aprobación definitiva, unha aprobación que se fixo anteriormente, que se executaba por esta parte, que tenemos que promover o Concello para conseguir por fin o Colexio Villalonga, tanto que se me votaron. Moitas gracias, señor Rodríguez. Nada, nós tamén vamos votar a favor, estamos de acordo, hai que facelo, é necesario e non estamos a favor. Moi ben, moitas gracias, señor Rodríguez. Señora Fernando. Bo día a todos e a todas. Sí, esta é unha aprobación definitiva, xa votamos en febreiro, por lo tanto vamos a votar a favor, o que hai, non se pode deixar pasar a ocasión en decir que desde logo non estamos dando exemplo absolutamente de nada, e cando digo damos estou sendo moi generosa, porque sobre todo vostedes, e non me refiro a vostedes os que están agora, senón ao mellor os que estuveron antes, que algúns siguen estando agora. Increíble que estemos falando das rasantes, precisamente acaba de decirlo, ¿no? Para facer o tema dos equipamentos neste ámbito, que resulta que hai equipamentos neste ámbito, tanto o campo de fútbol, que non se queren levar 9 anos, por lo menos, e a gardería, pues, uns 8 anos, non? É increíble. Primeiro, tendría que ser feito eso, evidentemente, e logo está falando dos equipamentos. Aquí empezamos a casa polo tellado e agora estamos arranxando que non se fixo ben no seu momento. Desde logo, o que decía, non estamos dando exemplo de nada, porque logo as persoas normais no seu día a día sí que lle pedimos que vayan todo polo libro, e en cambio nós, pois, como 10 anos máis tarde, estamos facendo un traballo que teníamos que ter feito para poder facer algo que se está feito e que está traballando dende hai máis de 8 anos. Pero, bueno, que todo se aproben das infraestructuras que están aí, que se aproben de poder funcionar do colexio que o señor Telmo Martín prometeu que íbamos a empezar este ano e pasa que non. Entón, bueno, pues vamos adiante co tema da organización da Rebel, que ademais é unha organización que económicamente é bastante costosa e que quedou o mellor posible.
e que non nos atopemos polo camiño pois, con máis problemas, non? Porque creo que xa estuvo ben e la creo que xa está bastante deteriorada como para ahora paralizar isto por algún problema que non se tivera previsto. Moitas gracias, señora Fernández. Señora Fernández. Buenos días a todos y a todas. Nada, nosotros vamos a votar también a favor. Solo decir que es una obra que se financia con el dinero de la Diputación, con el plan Concellos, del que unos 800.000 euros va a ir destinados a esta urbanización que es necesaria para todos. Nada más. Bien, muchas gracias, señora Deza. Nada, simplemente dar las gracias por la aprobación y simplemente que sí, tiene razón Sandra, que efectivamente el estudio tendría que estar aprobado con anterioridad a la ejecución de esos equipamientos, pero bueno, la realidad es la que es. Y luego, el dinero de la Diputación no, es dinero del Concello que aporta la Diputación. Es decir, quien financia la obra es el Concello con fondos efectivamente subvencionados, pero eso no quiere decir que el dinero sea de la Diputación, es del Concello. ¿Queréis algo más? No, a explicar, no, ten razón a señora Deza, aparte de dicir que de plan Concello son 800 e algo mil, non recordo ahora, e 400 e pico mil son do Concello, ou sea, son dos propios. Son dos veciños, será do Concello, será da Diputación. Quero dicir que non importa que non ata, o importante é faceles estas, son cartos públicos, todo o claro. Bueno, a señora Fernández sale ya ben a Diputación, eu entendo, non. Bueno, pues nada, entendo que vai con unanimidade, non? A votación. Non, vai con unanimidade. Señor secretario, todos aprobado por unanimidade. Moitísimas gracias. Pasamos ao punto número 2, que é a proposta da alcaldía de adhesión do Concello de Sanxenxo á rede de concellos Ágora polo espazo público. La Comisión Informativa de Urbanismo 8 de setembro, por maioría absoluta, se determinou a seguinte proposta de acordo. Primeiro, adherirse á rede de concellos Ágora polo espazo público da Deputación Provincial de Pontevedra nos termos expresados no protocolo de actuación compromiso adxunto co compromiso de cumplir e facer cumplir as obrigas municipais derivadas dele. Segundo, a suscripción dos principios Ágora por parte do Concello. Terceiro, designar para todos os efectos como representante do Concello na rede de concellos Ágora polo espacio público a Flavio Esada Otero como Concelleiro de Urbanismo do Concello de Sanxenxo, como representante política e Rafael Vázquez Zavala, arquitecto municipal do Concello, como técnico. E, por último, cuarto, trasladar esta acordo de adhesión ao Servicio de Estruturas e Viais Provinciais do organismo provincial aos efectos oportunos. Bien, sí. Señora Concelleira de Urbanismo. Bueno, como ben di o título do punto do día, traemos o pleno a adhesión por parte do Concello de Sanxenxo a un protocolo de actuación promovido pola Diputación, que se chama Ágora polo espacio público. Este protocolo xa foi publicado en xuño, con os textos na documentación que se vos enviou. De forma moi resumida, o objetivo fundamental é que daqui a 2023 os concellos Ágora, que son os que se adhiran a este protocolo, incrementen de forma sustancial o espazo para reservar as persoas, os itinerarios, peonís e ciclables. Por suposto, nós temos tamén estas inquedanzas, tamén nos gusta todo isto, intentaremos levarlo a cabo ainda que non nos adherísemos a este protocolo, pero bueno, pensamos que se hai sinerxias con todas as administracións e nos propoñen medios, pois é algo que debemos de promover. Entón, pola nosa parte, o único que dio o protocolo é que nós temos unha serie de obrigas. Esas obrigas son, pois, o que decíamos, implementar de xeito sustancial de aquí a 2023 os espazos públicos municipais, así como crear infraestructuras de mobilidade alternativa, tanto a pé como a bicicleta. Cumprir en todos os proxectos executados a guía básica de espazos públicos e mobilidade amable, que é unha guía que xa está desenrolada pola Diputación, tamén a poder ver en internet. E despois elaborar un plan de mobilidade sustentable e comprometernos a adoptar as medidas contempladas nel. Este plan xa foi creado en 2019, xa temos o cal, non conviene que xa non temos que facelo, simplemente temos que en todos os proxectos que se den a cabo, pois seguir as pautas que marcan, que son cousas todas moi de senso común, temas de distancias para que pasemos peóns e demais. Moi ben. Moi ben, moitas gracias, señora Rodríguez. Imos a votar a favor, entendemos que é unha iniciativa que pode ser interesante para o Concello de Sanxenxo, por lo tanto, é un paso previo para poder beneficiarse deste planteamento deste programa que presenta a Diputación, pois é este que estamos dando hoxe, por lo tanto, imos votar a favor.
E o que sí queremos recordar é simplemente que, por a nosa parte, sempre insistimos moito en que todas as actuacións que se fan nas vías viais que se fan con responsabilidade, con criterio e con respaldo de profesionais, cousa que aquí en Sanxenxo non se fai nunca. Por lo tanto, solicitaríamos que se fai este tipo de iniciativa está moi ben, pero hai que facelas con criterio e sí, cousa que consideramos que non se está facendo. Moitas gracias, señor Torres. Nós tamén vamos votar a favor, creemos que é unha cousa boa, pero comprometeros a facer todo o que eles piden e o que acaba de decir Flavia, pero tenes que cumplilo porque, mira, ainda hoxe en día hai parques que non están ao 100%, teñen cousas rotas, farolas afundidas, estás comprometendo a arreglar máis as cousas, pero o que hai non o arreglado ao 100%, desde que dobre traballo para vos, bueno, vamos a votar a favor, se nos comprometedes, hai que cumplilo, hai que facer esas cousas. Bueno, señor Torres, señora Fernández. Sí, nos como non podería ser de outro xeito, vamos a votar a favor, hai que dicirlo, mesmo que antes a señora Cerveza sacaba feito pola Diputación, desde logo hai que sacar feito de que este protocolo está feito pola parte do BNG da Diputación, do Departamento de Mobilidade, o señor César Mosquera, que é un dos idearios de como está Pontevedra, e tamén da man de Uxío Vieite, que leva o Departamento de Mobilidade. Entonces, a min a verdade é que para nós é unha garantía de que o traballo vai estar ben feito, é unha garantía de que se vai primar o peón sobre o auto, que se vai primar o espazo público, que vai ser encontros para lugares para encontro da ciudadanía, que sempre, dende o BNG, sempre fixemos políticas transformadoras en canto ao tema do espazo urbano, sempre mellorando a favor, como decía, do peón, como non pode ser de outro xeito, por lo tanto, bueno, evidentemente sí que vamos a estamos evidentemente a favor que cumplan os puntos que di, que son fáciles tamén de cumplir, e algún deles incluso a Diputación o ano pasado o facer o tema de mobilidade, pues, hai puntos que xa no Concello de Sanxenxo xa temos avanzado, por lo tanto, non hai que empezar de cero. Aconsellaría a Flavia que se convirta nunha esponxa, porque dende logo son dos profesionais moi acaídos no tema da transformación da mobilidade e, por lo tanto, eu entendo que seguindo as directrices deste protocolo pode ser moi beneficioso para Sanxenxo. É unha pena que non existise este protocolo hai moitos anos, incluso na primeira temporada do alcalde do señor Telmo Martín, que seguramente entonces non teríamos moitas das aberracións feitas urbanísticamente que temos agora, pero bueno, claro, que a BNG non estaba na Diputación, incluso non se primaba o tema do peón sobre o cemento, entón esperemos que agora aprendida a lección, que se son mellor para todos, e desde logo hai que decirlo, un protocolo moi válido e moi importante para o sitio de Sanxenxo. Moitas gracias, señora Fernández. Bueno, pues yo en este caso también voy a suscribir las palabras de la señora Fernández. Decía que estamos ahí gobernando conjuntamente y que estos proyectos salen porque estamos todos en una misma obra colectiva. Y que aquí, si en la calle Progreso este tipo de intervenciones se hubieran tenido en cuenta, no haría falta por tener policías locales auxiliares permanentemente para regir el tráfico, siendo siempre un peligro para todos los peatones en la zona de la iglesia, de la farmacia, de Plazadas, en donde es un peligro pasar para el peatón si no tenemos ahí policías auxiliares, porque realmente eso es algo que está muy mal diseñado y de su base. Nada. ¿Algo que dice, señora Alexandra? No, nada, gracias por... Yo tampoco, solamente, señora Fernández, recordarle que ustedes del Partido Socialista fueron los grandes causantes, junto con otra gente, de que Sanxenxo no tenga en este momento una variante, una circunvalación o una ronda, como quiera llamarle, y entonces la calle pues, podría estar más humanizada. Afortunadamente, lo que este alcalde quiso hacer hace ahora 20 años, que se veía como una aberración, ahora lo solicita todo el mundo. Cuando ustedes lo metan por escrito aquí, nosotros lo vamos a apoyar también. Entonces, yo entiendo que va por unanimidad este punto, ¿no? Va por unanimidad, entonces, señor secretario, aprobado por unanimidad. Outra cousa que quería decir antes de nada, porque non dixen ao principio, perdón, de que Paula Martínez, a nosa secretaria de Facenda, non pode estar porque está nun tema médico en Pontevedra, nada, pero entonces para disculpar en toda a sesión que non pudo, en Marta, que non a vexe, me imagino que tamén a disculpamos que non pudo sentir por o tema personal,
quedan as dúas disculpadas que non te dixen antes, perdón, Entonces levantamos así moitísimas